Bos días, benvidos a todos a esta xornada sobre o camiño francés organizada polo Concello de Triacastela e o Grupo El Progreso. Estamos aquí, ante o Consistorio de Triacastela, aquí enfrente temos o monumento ao peregrino, mostra da pegada xacobea deste municipio, un municipio polo que discorre o camiño francés e neste ano santo recibe a milleiros de peregrinos despois de 2 anos tan difíciles pola pandemia que nos cambiou a vida a todos. Un camiño que é elexido por algo máis do 50% dos peregrinos que chegan a Compostela, como queda patente nas cifras dos 7 primeiros meses do ano da Oficina do Peregrino. De xaneiro a xullo recolleron a Compostela 218.900 persoas, das cales 116.000 transitaron por este camiño, polo camiño francés. Un camiño sobre o que vamos falar con 4 ponentes que están aquí con nós. Empezamos polo Sarriao Manuel Rodríguez, xornalista e investigador do camiño. Gracias. A vos. Outro xornalista, tamén natural da comarca de Sarria, neste caso é Samos, Luís Celeiro, quen ademais é membro numerario da Academia Xacobea e vicepresidente da Asociación de Periodistas e Estudosos do Camiño de Santiago. Gracias por estar con nós. Gracias. Está por outro lado Lori Deneb, espero habelo pronunciado ben. Perfecto. Escritora e divulgadora do Camiño de Santiago e membro da Confraternity de St. James. Gracias por estar con nós. E por último, a alcaldesa de Triacastela, Olga Iglesias. Antes de entrar no debate, a nosa anfitriona, a rexedora, darános unhas palabras de benvida. Olga. Moi ben. Bueno, pues nada, ante todo, benvida al Grupo El Progreso aquí a Triacastela, igual que lle damos a benvida todos os días a centos de peregrinos, non? que elixen Triacastela, que elixen o camiño francés e que pasan por Triacastela. Eu sempre non me cansarei nunca de repetir que o carácter xacobeo da vila de Triacastela e de todo o Concello, que xa no Códice Calistino aparecíamos como final da 11ª etapa entre Villafranca do Bierzo e Triacastela. Entón, creo que falar do camiño francés ou facer o camiño francés e non pasar por Triacastela e non pasar polo Cebreiro, por Samos, ata chegar a Sarria, creo que realmente o peregrino que non nos visita facendo o camiño francés estáse perdendo unha das partes máis bonitas do camiño. Así que xa empezo convidando a todos a que nos visiten, a que visiten esta parte do camiño que quedarán realmente maravillados e que emulen un pouco os peregrinos medievais que facían recorridos máis longos, non? Nada, que aquí serán benvidos, igual que son o Progreso, igual que son todos os compañeros que están comigo na mesa, que podemos decir que Lauri vive en Pedrafita, eu en Triacastela, Elois é de Samos e Manolo de Sarria. Eu sei que temos o recorrido completo antes de chegar, antes dos 100 kilómetros. Así que, por favor, nada, vir a disfrutar. E hoxe que temos aquí o día de feira, queremos tamén, o camiño non significa nada se non vai unido ás xentes que vivimos aquí. Entonces, hoxe é un 28 son feiras en Triacastela, nada, invitarvos a comer logo o pulpo con todos nós. Moitas gracias, alcaldesa. Agora imos dar paso a 2 intervencións gravadas da directora xeral de Turismo da Xunta de Galicia, Nava Castro, e a comisaria do Xacobeo 21-22, Cecilia Pereira, que non poden estar presentes, pero mandáronos uns vídeos. Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por la invitación e por poder participar neste foro, un foro que se celebra por primeira vez para falar do camiño francés, que vai a ser o eixo central destas xornadas. Por suposto, felicitar aos organizadores e dicir o que estamos a facer dende a Xunta de Galicia. Pero antes diso, recordar os 2 fitos importantes que marcaron un antes e un despois no Camiño de Santiago. A declaración en 1987 como primeiro itinerario cultural os Camiños de Santiago e a declaración no ano 1993 do Camiño francés como primeiro como patrimonio mundial. Dende aquí recordarvos que o ano que ven celebramos 30 anos desa declaración, ou sexa que é unha excusa perfecta para poder celebrar esta efeméride.
E ademais que tamén coincide con a primeira celebración de aquel ano xanto do Xacobeo 1993, onde tamén marcou un antes e un despois, pois tanto para o propio Camiño como para Galicia. Comenzaron na rede pública de albergues con esas 17 albergues e 1.500 prazas, pero que agora, pois tras varios anos, casi 30 de historia dende a Declaración do Patrimonio Mundial, pois xa contamos con 73 albergues públicos e con casi 4.500 prazas. Pero ademais diso, pois vimos colaborando tamén coa Mancomunidade do Camiño Francés, que dende aquí teño que agradecer pois o seu traballo e a boa sintonía que sempre ten con a Xunta de Galicia, rotando esas presidencias e para seguir poñendo en valor o Camiño Francés no Camiño de Santiago. Tamén non nos podemos esquecer das asociacións de amigos do Camiño. As asociacións de amigos do Camiño pois veñen traballando con nós dende hai moitísimos anos e que temos que seguir contando con elas. Pero a través dos planes director do Camiño de Santiago, sin necesidade de esperar a un ano santo, pois seguimos marcando as directrices en colaboración e en consenso tanto coas distintas administracións como as asociacións de amigos do Camiño, así como aqueles axentes que interveñen no Camiño de Santiago para que tanto o Camiño Francés, que a pesar de que en porcentaxe diminúe, pero sí que crece en número de peregrinos, ao igual que o resto dos camiños, pois sigan tendo unha longa vida. Buenos días, querida Olga, alcaldesa de Triacastela, y querida Lori, Manolo, Lois, Lucía. Siento mucho, de verdad, no poder acompañaros, no estar presencialmente hoy ahí con vosotros en Triacastela participando en esa mesa redonda. Motivos de una celebración familiar importante me mantienen fuera de Galicia. Bueno, me pidió Olga hace unos días y me piden desde el Progreso que hable del Camino Francés. ¿Y qué voy a decir del Camino Francés? Pues que es el camino por antonomasia. Es el más conocido internacionalmente, es sin duda el más monumental, es el de mayor importancia histórica. Lo fue entonces y continúa siendo ahora, y el de mayor afluencia de peregrinos. Muchos más de la mitad de los peregrinos que reciben la Compostela hoy, en este año 2002, son peregrinos que han hecho el Camino Francés. Y bueno, sin duda, cuando te piden una recomendación, qué camino hacer, yo creo que todos decimos el Camino Francés. Es el primero y sin duda el que uno tiene que hacer. Precisamente hace nada, no hace ni 2 semanas, estuve pasando unos días en Burgos, en Puente Fitero, en el albergue de San Nicolás, echando una mano y pude ver personalmente, ¿no? Y de primera mano cómo era el perfil de los peregrinos que hacen el Camino Francés, que allí llegaban y se alojaban. La mayor parte de ellos extranjeros, muchos de ellos que me sorprendían, casi la mayoría eran peregrinos de largo recorrido, habían empezado su peregrinación en Saint-Jean de Pied-de-Port, pero muchos otros también en Le Puy o en París, Toulouse. Bueno, había quien había venido desde su casa caminando desde Ámsterdam, incluso uno que venía desde Polonia. Y bueno, esos días todos me hablaban entusiasmados de lo que habían visto y vivido, y muchos de ellos eran peregrinos reincidentes, y al comentar que trabajaba para el Xacobeo, que era la comisaria del Xacobeo 21-22 y que se celebraba el Año Santo, pues muchos me hablaban de su experiencia, porque eran reincidentes. Entonces me hablaban de su experiencia de entrada en Galicia a través de Ocebreiro y de sus experiencias también en Triacastela. Y bueno, eso me hizo gracia. Me acordaba que tenía que participar, que Olga me había invitado a participar en esta mesa, y ellos contaban lo que allí habían vivido. ¿Y quién nos iba a decir que un pueblo como Triacastela
hoy en pleno siglo XXI iba a ser tan reconocido internacionalmente, tan considerado por su calidad en la hospitalidad. Hablábamos entonces de cómo el camino ha ayudado a que muchos jóvenes puedan tener una oportunidad laboral en el camino, como ha hecho que crezca el sentimiento de orgullo, de pertenencia a esos pueblos, el conocimiento del patrimonio tanto material como inmaterial. Imagino que serán todos estos temas que abordaréis vosotros, que sois los expertos en esta mesa, y poco más que deciros que daros un abrazo, que me gustaría estar allí y que buen camino a todos y nos vemos pronto. Pediría a primeira cousa que cada un faga unha pequena exposición da súa visión do camiño francés, como ven. Empeza Manuel. Bueno, pois eu o camiño francés vexo desde que era neno, desde que nacín prácticamente, así dito en sentido literal, porque son de Sarria, evidentemente, como dicía Olga, como dixeche ti, entonces eu convivín desde neno cos peregrinos. Cando era neno, pouquísimos, apenas ningún, eu recordo haber visto moi poucos, non sei cantos, pero pouquísimos, pero xa había peregrinos, con unha característica moi marcada, que hoxe non se dá, que eran peregrinos casi todos estranxeiros. De feito, aí está Jorge, temos unha tía, a nosa tía Esther, que vía pasar por Barbadelo os peregrinos, e ten comentado este tema, non? Que non se podía comunicar con eles, aunque se comunicaba por gestos, en fin, víos pasar por diante da súa horta xa daquela, non? Entonces, a miña relación co camiño é esa, e co camiño francés, pois, evidentemente, o camiño francés que é a gran ruta de peregrinación, como xa comentastes, que ven, de algún xeito, é como o gran río no que desembocan un montón de afluentes, pequenos ríos, riachuelos, que veñen de toda Europa, vías principales, secundarias e mesmo terciarias, que viñan desde Polonia, viñan desde Italia, viñan desde Armenia, e no camiño francés, que é onde empeza o camiño francés. O camiño francés empeza en Roncesvalles, Sant-Jean-Pied-de-Port, se queremos prolongar a etapa francesa, empeza en Somport. Antes hai outras rutas xacobeas, pero ese é realmente o camiño francés que sigue hasta Santiago. Históricamente xa aparece, como dicía a alcaldesa, no Códice Calistino, é a única vía de peregrinación que aparece no Códice Calistino, salvo as francesas, que tamén están, é o gran río de peregrinos ata aquí. Xa vou dicir agora mesmo, un itinerario de longo recorrido, que hoxe a inmensa maioría dos peregrinos empecen en Sarria, pois, bueno, é respetable, pero non deixa de ser unha anomalía que non é histórica para nada, porque o camiño insiste un itinerario de largo recorrido, e que obedece a unha serie de causas que cada un ten a súa opinión ao respecto. Podemos despois falar deso. Luis. Bueno, moi boas. Para min é un placer estar aquí nesta terra xacobea, nesta Triacastela tan xacobea dende sempre, unha cidade fundada no século XII, como saben, por Alfonso IX, unha cidade que entalada entre os montes do Uribio e da Meda, un lugar de paso de milleiros e milleiros de peregrinos, xa no primeiro do camiño, que, como saben, o camiño francés entra en Santiago, en Galicia, perdón, polo Cebreiro, despois de pasar pola Faba berciana, e vai por aquí, seguindo devagar, cara a Samos, Sarria xacobea tamén, fundada por Alfonso IX, de Sarria a Paradela, por Tomarín, Palas de Rei, antes por Ligonde en Monterroso, e desde ali segue a ruta por Melide, Arzúa e o Pino, para entrar en Santiago despois de cruzar o monte do Gozo e chegar á catedral e á cidade, que foron xa centros de peregrinación, sin duda, dende a mesma aparición dos restos do apóstolo alá no século IX. Este camiño, baixo o meu punto de vista,
é o camiño, alguén o dicía antes, creo que era a Cecilia Pereira, é o camiño de verdade, é dicir, desde o primeiro momento foi transitado por milleiros de persoas que de toda Europa, que, como dicía Manolo, recollíaos en San Jan de Piedepó e traíos por Roncesvalles, ou ben en Sompor e traíos por Jaca hasta Puente la Reina, e desde ali seguían todo o itinerario deste camiño ao longo de 28 días, ou se andaban un pouco máis a modo un mes enteiro, non? Era realmente unha camiñada de aproximadamente 800 kilómetros que valía a pena facer, e que efectivamente a maioría dos peregrinos facían con gusto ou contra gusto, porque en todos os períodos xacobeo había casos de peregrinos que viñan andando pois asalariados ou como peregrinos de pago, e incluso nós, as miñas fillas, Mary e eu, viñemos desde Roncesvalles nunha ocasión e atopámonos con peregrino italiano, e hai pouco tempo, que tamén viña facendo o peregrino por unha señora que tuvera que retirarse. O camiño pasa por 5 comunidades autónomas, son verdadeiramente todas elas xacobeas, e ao longo deste paso foronse creando burgos, cidades, porque é evidente, polo camiño anda xente cunha certa afán de espiritualidade, cunhas creencias religiosas, iban a ver a tumba do apóstol, pero tamén andaban negociantes, e andaban incluso aproveitados. Aquí en Triacastela, dicía Olga que o Códice Calistino falaba de Triacastela, e é certo, tamén falaba de como viñan os hosteleiros de Santiago aquí para vender as pensións en Santiago, non? Que despois o mellor cumprían ou non cumprían. Despois moitos deles chegaban a Santiago e non atopaban a pensión prometida e medio pagada. O que sí é evidente é que para min esta ruta, para min e para todo o mundo, creo que esta ruta é a ruta con máis tradición, cun enorme prestixio e con pegadas xacobeas dende o principio, con homes e mulleres de todas as idades, de todas as ideas e de todo o mundo. Un camiño verdadeiramente universal, recoñecido e coñecido como o primeiro itinerario cultural europeo xa no 1987 e como patrimonio mundial no 1993. Creo que se pode dicir, sin ningún temor a equivocarse, que o camiño é a gran riqueza que ten esta zona e a gran riqueza de Galicia, en dous aspectos fundamentales, no aspecto cultural e no aspecto económico. Desde o primeiro momento, a Iglesia tuvo un empuxe importantísimo para fomentar e potenciar a peregrinación por este camiño. De feito, un dos primeiros peregrinos coñecidos foi o bispo de Lepuy no século XI, e foi, sin duda, un enorme e grandísimo promotor da ruta. Pero, por aquí transitaron personas, transitaron saberes, transitou o conocemento, transitaron romeiros de todo tipo, e nas súas beiras, nas beiras deste camiño, creáronse cidades, pueblos, hospitales. Temos o exemplo de San Marcos ou dos Reis Católicos de Santiago, e fíxose, creo eu, a primeira, digamos, rede asistencial de Europa en torno a eses hospitales. Pasado xa tarde isto tempo, houve un período de, ao meu modo de ver, de declive, de parón, que se volveu a iniciar máis adiante, pero pensade, por exemplo, que no ano 1973 ou no 72, o número de peregrinos contábanse cos dedos da man.
Os números de peregrinos, que cando falamos de peregrinos e das estadísticas de peregrinos, só temos unha, que é a dos que van recoller a Compostela. E despois, se queredes, falamos algo deso da Compostela tamén. Pero só temos esa estadística, os que pasan pola oficina da Iglesia, que dá a Compostela, e ali está. E logo, chegou o momento, cando eu era neno, aquí polas terras de Samos, cando pasaba un peregrino, dicíamos, aí vai outro tolo. Aí vai outro tolo. Había casi como desprecio aos peregrinos, ata que, na principios na década dos 80, aparece un home, o cura do Cebreiro, don Elías Baliña San Pedro, que se converte no gran promotor e no gran embaixador do Camiño. De feito, foi nombrado no ano 85 comisario do Camiño de Santiago, con unha serie de encomendas que despois podemos falar, e de aí deuse un salto nuns poucos anos para aparecer outro home tamén con gran empuxe ao Camiño, que foi Portomeñe na década dos 90, co Xacobeo 93, que foi, de alguna maneira, un proxecto, un programa posto en marcha pola Xunta de Galicia, pero apoiado polo Parlamento por unanimidade e por todos os sectores vivos de entorno ao Camiño, de modo moi especial as asociacións de amigos do Camiño, de modo moi especial tamén os concellos por onde pasa o Camiño, e tamén as outras comunidades e incluso tamén o Ministerio, os ministerios a través do Consello Xacobeo. Isto é, non sei se me alarguei moito, pero de nada. Lori? Yo no puedo ser tan elocuente como mis compañeros, y voy a tener que hablar en castellano, lo siento. Pues yo soy casi la prueba de que el camino es universal, porque yo soy de Canadá y crecí en Canadá y pasé mi vida profesional en el Reino Unido, donde en el año 85 descubrí esta cosa que se llamó el Camino de Santiago, de que no sabía absolutamente nada. Y yo peregriné a Santiago en el año 86 y literalmente me cambió el perspectiva de la vida mucho. Me involucré a la vuelta al Reino Unido, a la pequeña asociación, la Confraternity de St. James, que todavía es muy activa en el camino. Tenemos 2 albergues aquí en España, restaurados y administrados todos por voluntarios. Y terminé presidiéndolo durante 8 años. Me enganchó mucho la peregrinación y seguí trabajando con la Confraternity por un lado y por las asociaciones del camino aquí en España por otro. Y yo también llegué a conocer bien a don Elías, que llegué a admirar muchísimo por su visión del camino como universal, una fuente de valores humanos y religiosos también, por supuesto, y luego influyó mucho en mi propia visión del camino. Yo siento que debo mucho al camino. Me abrió los ojos no solamente a su maravillosa historia y cultura, a muchas otras cosas, pero llegué a conocer tanta gente maravillosa, tan generosa, y di cuenta de que a través de los siglos, realmente, si habían las instituciones, reyes y la iglesia y toda la infraestructura que estudió don Elías tan estupendamente y está recordado en su tesis doctoral, pero realmente la espalda del camino eran la gente de los pueblos por donde discurrió el camino, que trataron con tanta acogida, tanta generosidad a los peregrinos que habían de cualquier rincón del mundo. En 1986, cuando yo llegué a Compostela, estaban menos que 2.000 peregrinos en todo el año. Y luego mira las cifras que hay, que citó Luis y Manolo, algunos.
Y lo que siempre me llama la atención aquí y a través de los 35 años en que he trabajado en pro del camino, es que los socios nuestros y los peregrinos a la vuelta siempre dicen de la gente, mira, el que viaje en abril está tratado de maravilla, están felices de vernos, tal, pero el que viaja en noviembre está siempre tratado igual de bien, con igual de generosidad, y está la gente agotada, pero siempre dan la bienvenida, siempre están abiertos, siempre es para recibir, para compartir. Y esto es un gran don casi de la personalidad de la gente del camino, es un rasgo de la personalidad. Y siempre siento también que, como dijo Lois y Manolo, también que el camino es muy importante para la economía y la cultura de los terrenos de las tierras, las regiones autónomas por donde pasa. Pero realmente el gran don que da el camino al mundo es que esta gente que han experimentado cosas tan maravillosas y transformadoras aquí, vuelven a sus países con sus valores, yo qué sé, respaldados o incluso cambiados, y allí viven sus caminos. Y el entorno de ellos, no solamente la vida suya está transformada y mejorada, es el entorno entero hasta donde vuelven. Transportan allí los valores del camino, porque si eres peregrino de verdad, no puedes volver a la vida que vivías antes sin estar muy conscientes de muchas cosas. Y vivir después es traer los valores del camino a tu vida y vivirlos y seguir viviéndolos. Y esto realmente para mí es el gran don del camino al mundo, porque no hay partido político en todo el planeta que puede decir que puede provocar tanto cambio positivo. Y este es de valor inestimable, realmente, especialmente en los tiempos en que estamos viviendo. Eso es lo que quería decir. Para mí, el camino es transformador. Moitas gracias, Lori. Alcaldesa. Bueno, xa que non o fixen antes, quixera decir ahora que, despois da introducción que fixeron os tres compañeiros da mesa, creo que quedou claro que non nos equivocamos en absoluto, que acertamos de pleno elexindos, non, cos perfiles que teñen. Eu, teño que decir sempre que dende ano 93 que coñecín a Lois, non, que veo aquí, formou parte dese equipo, que hai que decilo, el non o dice, pero temos que dicir os demais, formou parte do equipo que participou activamente no rexurdimento do camiño do ano 93, xunto co conselleiro Vázquez Portomeñe, ao cal se sumou Manolo, non, traballando tamén na Sociedade de Xacobeo, e logo, Lauri, que tamén xa nos coñecía de antes do 93, non? Entón, creo que, non sei, creo que eles aportan moitísimo a esta mesa redonda, que aportan moitísimo ao camiño. E eu, como representante institucional, neste caso do Concello de Triacastela, teño que dicir que teño que falar non xa de, por suposto, de hospitalidade, de sentimientos, do que é o camiño, pero teño que dicir que tamén o que significa o camiño para un concello como Triacastela. Somos un concello de montaña, de menos de 1000 habitantes, e que gracias a nosa economía, por decirlo así, o Produto Interior Bruto depende casi nun 30% do Camiño de Santiago. Entonces, somos hospitalarios dende sempre, porque sempre tivemos fluxo de peregrinos, moi pouquiños, pero sempre había esa hospitalidade. Temos aquí, dende o siglo XIII, moitos vestixios, dende unha cárcel, a igrexa de Santiago, un hospital, unha ferrería, temos un montón de vestixios que falan do noso carácter xacobeo, pero que agora tamén é moi importante o que significa económicamente para o camiño francés e para os veciños de Triacastela. Eu síntome moi orgullosa de que a xente poda crear aquí o seu negocio e poda vivir do camiño, pero integrado no camiño, é dicir,
con toda a hospitalidade e con todo o que é necesario, porque o camiño non é un produto turístico ao uso, é algo que non ten nada que ver con todo eso. E creo que eso é algo que temos que pelear para mantelo dende todas as institucións, vale? De que a xente camiña, e eu creo que cando camiña, unha vez que acaba o camiño, moitas das inquietudes coas que empezou o camiño non son as mesmas. Eu sempre o conto, eu fui moitas veces a Santiago, moitas veces a Praza do Obradoiro, pero a vez que cheguei peregrinando, sorprendentemente conseguín emocionarme, non entendo por qué. Entonces entendo o que sinte, o que pode sentir un peregrino cando chega á Praza do Obradoiro por primeira vez e ve a catedral. Aínda que non te mova a religiosidade, eso ten que... algo en ti ten que cambiar, algo en ti ten que necesariamente se produce. De feito, está que repiten este camiño ou repiten outros. A xente quere seguir peregrinando. Habría que facer un estudio antropológico ou sociológico de por que necesitamos esa peregrinación. Eu non sou a persona indicada para facelo, pero está claro que as peregrinacións, polos motivos que sexan, moven montañas. En este caso, moven moita xente e pasa xente de máis de 180 nacionalidades por Triacastela. Entonces, visitaríanos se non fose porque por aquí pasa o camiño francés? Pois seguramente que non, pero así sí que podemos, digamos que temos que estar á altura do que significa o noso pueblo en todo o mundo. Varios de vos o tema do desenvolvemento económico, de como afecta o camiño. Como? Sí. Bueno, tócame a mí. A mí pareceme que todas as intervencións, por lo menos as dos tres que falaron aquí, teñen toda a razón do mundo. Teñen toda a razón do mundo e Laura dice unha cousa que eu comparto, é dicir, a relación entre as institucións, entre esas institucións está a Iglesia, está a espiritualidade do camiño, que se perde, se eso se perde, perdeuse todo. É dicir, Olga fala da importancia dos vestigios xacobeos de Triacastela, é evidente. É dicir, un lugar, unha vila como Triacastela, Vilanova de Triacastela desde o século XII, aguantando o paso dos peregrinos, e sobre todo naquela época que parece que chegaban a Santiago de Compostela centos de peregrinos cada día, e lógicamente eran todos eles de largo recorrido, porque viñan de Francia, viñan de Alemania, viñan de Italia, viñan de Holanda, viñan do centro Europa, non? Todos eses peregrinos empuxados un pouco por esas creencias, incluso religiosas ou espirituales, que os levaban ali a Santiago, e que a Iglesia cuidaba moito de que foran ben atratados e que foran ben atendidos, e ademais tiña o sistema de comunicación perfecto. Era xa naquele momento unha fonte de riqueza, unha fonte económica, é dicir, o que decíamos antes da hostelería, que andaban a caza pillota dos peregrinos para cada un dos lugares, para cada un dos aposentos. E hoxe, eu creo que hoxe é máis, eu creo que hoxe o camiño é o motor económico de Galicia. Creo que é a industria máis importante que temos. Vin o outro día, é un dato que recollín da prensa, pero que teño por aquí, e é que é a importancia tan enorme dos peregrinos, o potencial económico que xeneran, supera o 2%, e cada peregrino, curiosamente, según un informe elaborado pola Universidade de Santiago e a Axencia de Turismo de Galicia, pois cada peregrino aporta 2,5, o que aportarían 2,5 turistas nacionales. É dicir, é un potencial enorme dos peregrinos. Os peregrinos entran en Galicia e por calquera dos camiños que sea, e pasan 7 ou 8 días, ou 12 días. Están eses días incidindo naqueles sectores que dan maior rentabilidade.
Os turistas non. Sabeis os turistas nacionales en donde, según este estudio da universidade, donde invirten máis? O transporte. Invirten fundamentalmente no transporte. Bueno, pois o peregrino non, e ademais o peregrino é, digamos que, personas que contribuyen, que están encantadas, que se recrean na beleza paisaxística, na beleza monumental, na beleza cultural que temos, e de alguna maneira eles impregnanse desta cultura xacobea e tamén nos deixan as súas pinceladas. Creo, sin duda, que o potencial económico do Camiño, a menos que se mate a galiña dos ovos de ouro, que todo pode ser, pero creo que as asociacións de amigos do Camiño, a propia Xunta de Galicia, a SA de xestión do Plan Xacobeo, que fica que curioso, dicías antes que da época de Portomeñe, dos que estamos aquí, a única persona que pervive como traballador da SA é Manol. E vaise jubilar para o que ven, así que fíjate, entrou ali de rapaz, fíjate os anos que se leva aí batallando, para que o Camiño, bueno, pois para que funcione. E eu creo que o resultado, evidentemente, eu creo que hai que felicitar os do Xacobeo, porque os resultados son fenomenales, non? Son fenomenales. E o traballo das asociacións de amigos do Camiño é outro traballo desinteresado, voluntario, e que tamén está repercutindo moi directamente nos beneficios para o peregrino e os peregrinos nos beneficios para o Xacobeo. Se me permitides, solo un dato, e vou vos dar un dato do ano 91, 92, 93. A Xunta de Galicia inverteu no ano 91, 92, 93, todas as consellerías, non só a Consellería do Xacobeo, en temas relacionados co Camiño de Santiago, invertiu a orden de 100.000 millóns de euros, de pesetas, non pesetas. E a recaudación contrastada do 93 e distribuída por toda a comunidade autónoma foi 300.000 millóns. Fixádevos a rentabilidade desa inversión pública tan elevada e tan importante. Nesa inversión pública conto, por exemplo, a carretera que se fixo desde o Cebreiro hasta o Rosario, en Palas de Rei, ou conto a restauración do Camiño, ou a construción do Palacio de Congresos de Santiago, ou o multiusos de Sar. Imagináis-vos Santiago sin eso, ou o Monte do Gozo. Manolo, pediría que foran concisos, por favor. Moi conciso. Non vamos a poñer en dúbida ahora o valor as sinergias económicas que xera o Camiño, que genera o Camiño francés, neste caso, non? Eso é evidentísimo, xa era así na Edade Media. Na Edade Media o Camiño francés era unha gran vía de progreso, de desarrollo, de cultura, de patrimonio, de xeración de patrimonio. Aí está o románico, en fin, e incluso, como dicía antes Luís, de avances sociais tan determinantes como esa rede de servicios de atención ao peregrino que se desenvolveu na Edade Media e que, milagrosamente, eu creo que basado un pouco no que todos levamos dentro, volveu a desarrollarse, desenvolverse. Citaba antes Lauri, citaba eses dous albergues de donativo que teñen eles e que son esenciais, porque a hospitalidade é inherente ao Camiño. Bueno, pois todo iso é economía, pero sobre todo para min é máis importante, é riqueza. Diferenciamos entre riqueza e economía, aínda que teñen moitas connotacións comuns. Hoxe, claro, os itinerarios de peregrinación a Santiago na Idade Media teñen un sentido inherente ao propio viaxe, non? Viaxabas por o Camiño porque non había outra maneira de viaxar. Pero hoxe a veces perdemos a perspectiva de que son itinerarios culturais. E como itinerarios culturais teñen unhas características determinadas que foron os que permitiron recuperarse no presente e permitiron xerar unha economía que non naceu, incluso non naceu no Xacobeo 93. O Xacobeo 93, en gran medida, tamén o sabe Luís, respondeu a expectativas que xa estaban aí. Había, pois, na oficina do peregrino xa había 8, 9, 10.000, 11.000, 12.000 peregrinos ao ano que non eran todos.
porque había máis peregrinos. Eu fui un peregrino de adolescente no ano 76, eu non figuro no registro da catedral, porque nin sabíamos que existía a Compostela, nin sabíamos nada. Nos fixemos o camiño porque por Sarria víamos sempre, digo, e así. O sea, isto naceu de algo. Por Sarria víamos pasar uns tipos extraños con sombreiro, meu abuelo levaba boina, non levaba sombreiro, coño, pois mira, que non falaban, que andaban, que levaban normalmente uns mochilós de la hostia, porque imagino que levarían tienda de campaña ou algo así, e que a nós, nenos e adolescentes de Sarria, nos impactou. Eso foi o que nos levou ao camiño desde Sarria, non a Compostela, como é hoxe. Ese produto que se está degenerando, na miña opinión, porque estamos convertindo Sarria, que é moi respetable, como se queren empezar desde o Monte do Gozo. Eu respeto absolutamente, pero hai que facer crítica constructiva, hai que intentar avanzar. En ese sentido, a economía, se o camiño seguimos convertindo nun itinerario de corto recorrido, ou sea, como dicen algúns xa, nunha romería galega, vamos a perder todos, economicamente e, sobre todo, dicía antes que son itinerarios culturais, debemos ter en cuenta eso, merecen protección e merecen cuidados, vamos a perder ese valor patrimonial, cultural, que nos proxecta no mundo, como dicía Olga por aquí. Que turista iba a pasar por Triacastela? Tú dices algún, eu creo que ningún. Peregrinos, sin embargo, hoxe seguro que están pasando por aquí peregrinos. Bueno, no Ano Santo tamén hai que facer unha excepción. Nos Anos Santos, eso tamén está comprobado, aumenta moito o número de peregrinos españois, incluso galegos. Peregrinos que o fenómeno este do corto recorrido, claro, dase sobre todo nos Anos Santos, porque hai xente que quere coller a Compostela, vinculan Compostela a Ano Santo, cando non ten nada que ver. Esa é xa unha primeira cousa que se empeza, tamén podemos falar deso, que se deixarlles moi claro que a Compostela non ten nada que ver co Ano Santo. É que eu conozco moitos peregrinos que pensam a Compostela e Ano Santo para eles é sinónimo. Non, amiguiño, o camiño ten casi 600 anos máis co Ano Santo. Casi 600 anos máis. Se a historiografía sigue demostrando, como parece ser, que o Ano Santo non comezou no 12, empezou a primeiros do século XV, 1420. Bueno, pois, todas estas cousas, digo no sentido de que profundizar no sentido cultural do camiño é profundizar na súa mellor economía, na miña opinión. En ese sentido non sei se vamos ben. Vale, gracias. Eu estou totalmente de acordo, pero para a vosa tranquilidade, Manolo, para de todos, e incluso para... Eu creo que o Camiño de Santiago goza de moi boa saúde. Creo que hoxe goza de moi boa saúde este e os outros camiños de moi boa saúde, e iso é gracias ao vosso traballo desde o Xacobeo, pero tamén gracias aos das asociacións, gracias á xente que teñen negocios no camiño, gracias aos concellos. E eu creo que non hai peligro... Non teño unha opinión tan rotunda como a ti, Bueno, eu creo que goza de moi boa saúde. E, ademais, mira unha cousa. Prova deso é que no ano 1982, foron a Santiago, volvo a dicir, mirando a Compostela, pola Compostela, que ten razón Manolo, é unha estadística que moitos deles non van, pero é o único que temos, que a administración eu creo que aí debía ter un sistema de reconto máis normal, como noutras ocasións se tivera, para saber canta xente hai de peregrinos polos sitios. En todo caso, eu podo asegurarvos, antes de vir para aquí, preocupeime de chamar algúns albergues do Camiño en Galicia, todo o mes cheos. Todo o mes cheos, non había sitio para ningún. É dicir, Pero iso non é un dato determinante, Luis, para nada. Pero quero dicir que hai... Hai unha encuesta máis amplia desde Sarria hacia os Pirineos. Sí, desde Sarria hasta os Pirineos. Eu apuntei aquí, estábamos buscando agora, estuve apuntando uns datos, e o Camiño francés... A Federación de Asociacións que se acaba de crear está facendo unha estadística de os albergues antes de Sarria. E os datos non son para nada, son ou de mantenimiento neses albergos, claro, ao largo do ano, ou de pérdida
clarísima entre un 20 e un 30% de peregrinos. É probable, o que pasa é que a oferta hosteleira aumentou moitísimo. Eso é salud do camiño. Aumentou moitísimo. En Sarria hoxe, en Triacastela, no ano 93, cantas, digamos, camas había aquí? Había 7 ou 8. Non, pero cantas había? 7 ou 8. E cantas hai hoxe, Olga? 400. En Sarria, cantos albergues privados hai hoxe que aumentaron, nin se sabe. Claro, é moi difícil que teñamos que encher todos esos albergues cos peregrinos. Por qué? Cada peregrino vai onde quere. Se queren van ao Alfonso IX ou se queren van a... Pero no ano 93, no Cebreiro, acordáisvos que tuvo que vir o exército e poñeron unhas tiendas. Claro, ese ritmo non o podes manter, é imposible. Pero o albergue público do Cebreiro ten 100 plazas, están as 100 cheas. Segunda cuestión, creo que os tempos cambian moito, claro, e o peregrino de largo recorrido, que xa o escoitei en algunha ocasión máis, ademais do que de hecho escoitar e agora, escoitei en algunha outra ocasión, que, por certo, escoitei-no de boca de xente que se dedican á hostelería. Bueno, pois, estes peregrinos de grande recorrido, baixo o meu punto de vista, nunca tantos houve como hoxe. É dicir, polo camiño francés están circulando algo máis do 50% dos peregrinos que chegan a Santiago. Non chega ao 60%, pois son o 50 e pico % dos peregrinos que chegan a Santiago que recollen a Compostela, que xa volvemos a dicir, é un dato. Sin embargo, de Sarria son moitos. De Sarria empezan moitos. Por que empezan en Sarria? Habría que analizar eso. Empezan en Sarria porque ven o tren, igual que empezan en Oporto porque ven o avión. O avión desde o centro de Europa teñen viaxes ali e no aeropuerto lévanos, é dicir, o negocio turístico do aeropuerto funciona así. Pero desde aquí, en Triacastela, no ano 91, empezaron cerca de 1000 peregrinos aquí o camiño, en Triacastela. Non lles impediu nadie que o fixeran, empezaron. No Cebreiro empezaron moitos máis. En Roncesvalles, a orden de 7000. Teño os datos... San Jan Piedeport, que era o punto principal. En San Jan de Piedeport, 3000 e pico. Teño os datos aquí no teléfono e isto é tan pequeno que se me fai difícil de mirar. Pero en San Jan de Piedeport, 3000 e pico. En Sompor, menos. En Sompor fixaron menos, e por Jaca pasaron menos. Pero en Burgos empezaron moitísimos peregrinos no ano 91. No ano 91, que non foi un ano de moita xente, pero moitos peregrinos. Entonces, estou absolutamente convencido de que esa merma da que falades, esa merma pódese notar probablemente na hostelería. Pero é porque houve un incremento enorme das plazas hosteleras. Cousa que está moi ben. Mirade, sin ánimo de alargarme moito, pero cando se creou a rede pública de albergues, había uns criterios que eran, ao meu modo de ver, moi razonables. E, de feito, hai un albergue que lle deu ao Camiño de Santiago o Premio Europa Nostra, un albergue público, que era un hospital de peregrinos tamén, o de Ribadiso, en Arzúa, que se trataba de restaurar, rehabilitar casas, por exemplo, as escuelas, e que o vedes, as escuelas pequeniñas do Hospital da Condesa, a escola de Mato Casanova, a escola de Palas de Rei, hai unhas 6 ou 7, as de Porto Marín, as de Gonzar, unhas 6 ou 7 escolas que estaban desafectadas e arruinadas. Dice, vamos coller isto e facelas para albergues. E vamos crear unha rede de albergues que sexa gratuita para que empecen. E despois a ver se a iniciativa privada colle empuxe e a iniciativa privada propón e crean albergues. Así foi. Quizá demasiado exitosa a proposta, porque agora eu creo que hai demasiados, non? Sacabais o tema do peregrino de longo de recorrido e de curto recorrido. Olga, tú, que opinas? Bien, bueno,
indo ao tema da Compostela, non? É certo que, bueno, creo que hai que respetar a liberdade de cada un que empece o camiño donde queira, cada un pode empezar o camiño donde queira. Por circunstancias, pois, agora está como moi de moda o tema dos 100 kilómetros. Dende Triacastela, dende o Concello, defendemos que, non que isto teña que cambiarse, pero que sí temos que mentalizar aos peregrinos para que empecen antes de Sarria. Eu sinceramente creo que se están perdendo xa unha das partes máis bonitas de Galicia, e é que dende o Cebreiro até a Triacastela, pasando por Samos e chegar a Sarria, pois vanse a encontrar cunha paisaxe e cunha etnografía e cunha hospitalidade fora de todo lugar. Gústame recordar aquí o que decía Camilo José Cela no seu libro La Rosa, que esta é a terra do seu bisavó, e que decía que era Triacastela e o Cebreiro, que era unha das partes máis puras de Galicia. Entón, eu creo que temos que facerlle ver ao peregrino que non se pode perder unha das partes máis puras de Galicia, onde a vegetación, onde a montaña, onde é autóctono, onde se vai encontrar todavía con máis genuinamente galego. Entón, gustaríanos que, dende logo, nos apoyasen outras institucións neste sentido. Están apoiando o Camiño Francés. Creo que aí a Xunta deu un paso e foi... Ahora temos un bus diario que venden do aeroporto de Santiago ata Pedrafita, un bus diario de todos os días do ano. E iso sí, é un paso para axudarnos a traer máis xente que, por exemplo, poidan enlazar os voos da Bacolla e podan vir ata empezar o camiño en Pedrafita. E, bueno, tamén, por exemplo, está todo o AVE que chega a León, que estamos vendo aquí últimamente que moita xente empeza en León ou empeza en Astorga, non? Precisamente motivado porque, claro, necesitan chegar ao sitio. Entón, creo, sinceramente, que temos que dar unha volta. Creo que o mellor o que temos que facer é, por exemplo, aí pode o mellor decir Lauri, que tamén o coñeceu ben, temos que reivindicar a figura do gran descubridor do camiño actual, do camiño contemporáneo, que foi o sacerdote Elías Baliña, que foise a Roncesvalles, empezou a poñer flechas amarillas e dixo que estaba preparando unha grande invasión, e saiu totalmente premonitorio, foi totalmente así. Entón, eu creo que ao mellor temos que, en positivo, dar como unha marca en positivo, que aquela xente que sexa capaz de empezar no Cebreiro ou máis atrás, que leve algo... A xente cambioulle o sentimento polo que camiña. E hai moita xente, non podemos denostar a Compostela tal e como existe. Moita xente quere ter eso quere colgalo na súa sala, quere velo e quere decir que o conseguiu. Entón, eu creo que aí tiñamos que poñer como unha marca con máis kilómetros, de acordo? Sin quitar, non sei se quitando ese ou non, entendo que non, pero sí que, polo menos, que empecen, aqueles que empezan no Cebreiro, pois que leven un distintivo especial, e creo que moi ben podría recordar a Elías Baliña. Eu creo que hai que dar unha volta, e gustaríame que eu non son unha estudiosa do camiño, nin entendo, pero creo que gustaríame que encontrar a forma de que moitos peregrinos non se perdan todo o camiño, o treito que vai entre o Cebreiro e Sarria. Lori, ¿tú qué opinas? Mira, sobre el debate de los 100 kilómetros, perdón, yo no creo que puedo aportar mucho, sino que me parece que Sarria está siendo casi destruido como pueblo por la gran, yo qué sé, desformaciones, como un enorme ejército que desciende allí realmente sin saber lo que están haciendo. Y es un curso para obtener
camas de estancia, sellos dobles e incluso este monstruoso sello digital que permita obtener la Compostela, obtener el sello sin descender del autobús, por favor. Me parece absolutamente increíble. Lo que yo quería aportar a esta conversación son dos aspectos que creo que fácilmente se puede olvidar. Y volvemos un poco también a la historia. En 86, cuando yo pasé por Rabanal del Camino, provincia de León, habían 16 residentes, la más joven de 65 años, la mayor casi empujando a 100. Estaba un pueblo moribundo. Un socio nuestro que vino un poco detrás de mí en bici, le captó la idea de devolver vida a aquel pueblo y montó la idea a nuestro comité en Londres, la idea de reconstruir un edificio como refugio de peregrinos, albergue de peregrinos, en aquel pueblo para hacer la diferencia entre Astorga y Ponferrada y hacerlo factible y pasarlo andando en vez de montar en el tren, que es lo que solían hacer muchísimos en aquella época. Los montes de León estaban tan despoblados que eran notorios, que saltar aquel tramo y empezar de nuevo en Ponferrada era muy común. Pues entonces, contra todo sentido común, si lo digo con franqueza, mi asociación decidió abrazar aquel proyecto y como voluntarios, trabajando con un pequeño núcleo de amigos del camino en Ponferrada, obtuvimos la cesación de la antigua casa parroquial de la diócesis de Lugo, que era una ruina. Podías haber conducido un autobús por la fachada principal. Y en menos que 2 años recogimos los 50 millones de pesetas necesarios para reconstruirlo. Abrió sus puertas en el año 91, en octubre de 91. Y desde aquel entonces no solamente ha revivido el pueblo de Rabanal con varios establecimientos, restaurantes, turismos rurales, casas rurales, hoteles, lo que sea. Pero seguimos funcionando allí y casi 200,000 peregrinos de todos los rincones de la tierra han pernoctado en nuestro albergue, atendido por hospitaleros voluntarios de mi asociación y de 23 otros alrededor del mundo que vienen aquí pagando todos sus propios gastos, no reciben ni piden ni quieren recompensa ninguno, están para servir. Y esto fue nuestra actitud también. Estábamos dando algo al camino que ha dado a nosotros tanto en los últimos de los años 80, recogiendo todo este dinero como voluntarios. Hicimos cosas como voluntarios que nadie haría en la vida diaria. Tuvimos una chica que hizo un asalto en paracaídos y recogió como donativos de sus amigos 900 libras. Ni de loco. Gente hicieron todo tipo de cosas para recoger lo que podían como voluntarios. Todo ha sido voluntario. Esto es devolver algo al camino que sentimos que ha devuelto mucho a nosotros, ha dado mucho a nosotros. Y este albergue y otro similar que tenemos en Miraz, provincia de Lugo, funcionan sobre un base de donativo. El peregrino no está cobrado nada, está invitado a colaborar en su estancia por dejar un donativo. Entonces, este es un aspecto, el papel de las asociaciones de fuera y mirando con otros ojos al camino, ¿qué podemos devolver a este maravilloso fenómeno de
para expresar nuestra gratitud, básicamente. Es el mismo valor que creemos que cualquier peregrino de hacer el camino. Pues recibimos más en donativos que los albergues que cobran, que es interesante, puramente interesante. No nos interesaría si sea la mitad, porque seguimos recogiendo donativos, patrocinando una semana cada que tiene el cumpleaños en aquella semana o ofreciendo en alguna causa buena, lo que sea. Las ideas, nunca hemos faltado ideas de cómo hacerlo, porque es una causa muy querida, muy cerca al corazón. Pero el segundo aspecto que quería añadir a este debate es, por favor, que no se olvida el peregrino que no tiene muchos medios, o que busca una peregrinación austera y en silencio, porque estos son los que en gran parte, o los que quieren el trato que tiene una resonancia histórica del camino, personal, humana. Estos son los peregrinos que habitualmente vienen a nuestros albergues. Y es fácil de olvidar que el peregrino de largo recorrido posiblemente dentro de poco no va a poder gastar 40, 50 euros por noche en un albergue privado. Los de donativo son lo que les hacen posible comer en los restaurantes. Y entonces lo que pediría yo es que no olvida el peregrino que económicamente no está posiblemente por elección o por circunstancias al día con el mundo en su situación actual. Y pues hay mucho más a decir en este tema, pero a mí me parece casi increíble que algunos hosteleros que han montado albergues privados vean el albergue de donativo como competencia desleal. Estos no son peregrinos que van a ir a sus albergues, entonces esta me parece una actitud un poco del camino, decimos. Es lo que quería decir, que estos aspectos me parecen, hay que recordarlos. Mira, ponemos mucho esfuerzo hoy día en intentar eliminar cualquier barrera física, obstáculo físico al peregrino que viene en silla de ruedas o una persona mayor. Esto no vale mucho si hay barreras económicas. Vale. Entonces hay que dejar espacio para el peregrino que no tiene mucho o que prefiere hacer el camino en la modo más sencillo y más tradicional posible. Dejar espacio. Gracias, Lori. Sacades o tema do... Unha cousa sola. Hai algo que a mí me parece moi importante no que dice Laure, non? Pero hai que ter en conta tamén que os tempos cambiaron moito. Os tempos cambiaron. E hoxe os albergues de donativo non son competencia para nada dos outros, pero a administración, por exemplo, non pode ter albergues de donativo, nin outro que o teña, porque, entre outras cousas, como responde ante Facenda? Cos albergues de donativo, como respondes ante Facenda? Que é un problema. E aquí a fiscalidade é tremenda. A min pareceme que é moi necesario que o camiño se basee no respeto a todos os peregrinos, no respeto tamén á población que vive no camiño, dos entornos, no respeto entre todos e fundamentalmente entender que cada un faga o camiño polas razóns que queiran, polas que lle pareza, por razóns espirituales, por razóns religiosas, por deportivas, porque quere conocer os sitios. Pareceme fantástico. E logo, o que sí me parece moi importante é algo que dixo Olga, é dicir, que debíamos de crear mecanismos para que a xente pase polo noso lugar, para que a xente veña ao Cebreiro. No Cebreiro xa chegaron a ter demasiado xente, non sei agora, creo que tamén siguen tendo moita, pero vamos a crear medios, mecanismos, chamada para que a xente veña polo noso lugar, como fan en moitos outros sitios, e atendendo pois a eses peregrinos que teñen medios e os que non o teñen,
respetando a cada quen. Gracias, Luis. Manolo, que tú sacaches o tema do peregrino e longo recorrido, de curto recorrido, que deben facer as administracións ou que hai que facer para... Pois, vamos a ver, eu dicía antes que hoxe entendemos o camiño como un itinerario cultural. O camiño francés, dicía tamén antes, está perfectamente definido. Empeza en Roncesvalles e co tramo aragonés tamén en Somport, non? Eso é históricamente así. O camiño francés ten un comenzo. Tú, cando vas facer o camiño, sales da porta da túa casa, pero se vas facer o francés, o normal é que vayas, por qué? Porque estás facendo un itinerario cultural. Non é necesario vir a Santiago facendo o camiño hoxe, non? Facémolo por unha serie de valores que o camiño históricamente representa. Hoxe, debo facer un inciso para decir que se está perdendo a memoria do camiño, por eso hai hosteleros que poñen en duda, sin saber o proceso histórico do camiño, un albergue de nativo, pensan que é unha competencia, o sea, estamos chegando a absurdos descomunales, na miña opinión. Non fai falta máis que ver as páginas web de algunha agencia turística. Eu leía, aí está meu primo Jorge, non vou dicir que agencia é, pero pon o seguinte, para vender o camiño desde Sarria, que non teño nada contra Sarria, que son desde Sarria, son de Sarria, cada un, como dicía Luis, que o faga desde donde lle dé a gana, como se quere facer en avión, a mí é que me dá igual, pero respetemos a historia do camiño, ou mellor dito, coñezámola, por lo menos basicamente, bo exemplo, de que o que está pasando, porque está pasando algo, e veremos despois o que pasa no 23, eu comentaba antes con os meus amigos do camiño. Vamos a esperar a ver que pasa no 23. Os anos santos sempre son excepcións. E, además, sempre se produce esa terrorífica confusión entre Camiño e Ano Santo, que eu non entendo por qué, pero, bueno, eso é peligroso tamén. Bueno, pois, bo exemplo, eso está na web, Poñía o seguinte, Camino francés, tal, non sei que, non sei canto, el Camino francés comienza en Somport, tal, aunque, y tradicionalmente, lo normal es hacerlo desde Sarria. Estamos chegando a ese punto, Se queredes, en privado, mostrovos a web esa. Aunque tradicionalmente lo normal, o lo evidente, o lo propio, creo que es hacerlo desde Sarria. Un itinerario histórico. Non hai nadie que revise eso, non hai nadie que lle diga a esa agencia. Por lo menos, se incentivades os turigrinos, que me parece ben tamén, non teño nada, incluso contra os turigrinos. Por lo menos que haxa un mínimo control de calidad, que empece a haber un mínimo control de calidad. Porque o que está pasando últimamente é que os únicos que xa non teñen dereitos son os peregrinos de largas distancias, os que recuperaron o camiño, Eso foi así. Os primeiros que empezaron a chegar aquí nos anos 50, 60 foron franceses, alemanes, algún español mínimamente informado que tamén nos houbo, pero eran fundamentalmente estranxeiros. Eso conozco ben, Entonces, que eso na primeira época do Xacobeo non pasaba. Entonces, se agora o deixan pasar, isto debíanlo advertir a eles, advertirlo a... Eu non lle advirto a nadie, eu estou comentando, estou respondendo a unha pregunta que é o peregrino de largo recorrido. Estou dicindo o que pasa desde Sarria, está na web, Podo enseñar a calquera. Entonces, hai unha falta de control de calidad. É como se dicimos que a Catedral de Santiago, carallo, que é, eu que sei, é de estilo rococó. E tragamos con eso. Bueno, pues habrá que ter un mínimo de control de calidad, un mínimo de respeto ao camiño. Hai que decirlo, os peregrinos, ou a gran maioría que empezan en Sarria, a súa información sobre a historia do camiño é ridícula, mínima ou nula. E reto a quen sea, a facerlle un examen, a coller a unha serie desos peregrinos, cólleme os que veñen de atrás. Non é así. Entonces, con todo o respeto para Sarria, eu creo que non podemos perder a perspectiva de que o Camiño de Santiago, o Camiño francés neste caso, non é galego, non nos pertenece aos galegos. Pertenece a toda Europa, en este momento pertenece a todo o mundo. É un patrimonio compartido. Coño, entonces non vamos, incluso eu non estou, non sei se ampliar a Compostela a 300 km, como propón a Fraternidade Internacional do Camiño e outras asociacións, se é o adecuado, porque en todo caso seguimos fragmentando o camiño, e o camiño é un todo, un itinerario único, con unha historia única, singular, non hai outro camiño francés no mundo, non o hai. Entonces, coño, perdón polo coño, estamos, pero eu expreso así, con certa sinceridade.
se estamos fragmentando o camiño francés neste caso, que estamos facendo? Estamos lo enchendo de valor ou diminuindo de valor? Para min diminuindo de valor. Si as administracións autonómicas vai cada unha por seu lado, como está pasando, e non nos engañemos, Galicia fai a súa política porque lle interesa determinada política. Ahora, Castilla e León está volvendo ao camiño porque están vendo, porque Luís é así, están vendo unha caída descomunal de peregrinos, incluso en Ano Santo, porque o Ano Santo xa sabemos o tipo de peregrinos que veñen ao Ano Santo no camiño, pero están os de valor, os de máis valor, que todos teñen valor, que son os que veñen xusto cando non é Ano Santo, e además son a maioría estranxeiros. Bueno, pois non habrá que ter máis comunicación entre as propias administracións. Bueno, ahora creouse a asociación esta bueno, están os concellos, están as asociacións do Camiño Francés neste caso. Bueno, eu creo que é unha boa iniciativa para debatir, contrastar datos, cada un co seu criterio, respetando a todo o mundo, e intentando encontrar solucións para que ese peregrino de largo recorrido non se nos perda, porque eu teño contactos con peregrinos de Brasil, de Estados Unidos, eles escapan do Ano Santo, incluso os brasileños incluso, que son moi religiosos, porque lles dá medo, non o entenden, non acaban de entender, así vos lo digo, non acaban de entender que é iso do Ano Santo. Para eles está o valor do camiño, un camiño que se veñen desde Brasil, evidentemente non o van facer desde Sarria, non, veñen para un camiño de largo recorrido, e se é un francés, pois empezar o de sempre, que xa dixemos aquí, San Jean-Pied-de-Port, Son Polo, Roncesvalles. E ese é o valor. Ese é o valor que, se permitimos todo, que me parece ben, que eu son un libertario, pois se permitimos todo, corremos o riesgo de chegar a confusión de datos que está habendo. Pero é que non hai máis que consultar internet, consultar varias webs de camiño, con perdón, as burradas que se dicen, en sentido histórico falo. Entonces, eu creo que dentro de pouco o peregrino de largo recorrido, creo que non vai a ser, pero bueno, digo aquí por exagerar un pouco, vai ser un valor a preservar, como uruguayo. Non volvo ao mismo. A mí parece que hoxe, é dicir, se queremos restringir o camiño francés solo os periodistas de largo recorrido, quedámonos sin el. Quedámonos sin peregrinos e sin camiños. É dicir, se exigimos que todos veñan desde Roncesvalles, vamos dados. Pero non estou dicindo eso, Luis. Sí, No, eu mesmo nunca fixen desde Roncesvalles, porque non tuve tempo. Pero, tú tamén me interrumpiche a min. Ao mellor o valor é o seguinte, ao mellor o valor é propoñerlles, porque, insisto, o camiño é de todas as comunidades autónomas, ao mellor hai que empezar, que creo que van a ir nesa línea, dicirles, mira, se só tes 5 días, pois fai 5 días desde Roncesvalles, se vas facer o francés, ou desde o ano seguinte sigues, e non te preocupes demasiado por a Compostela, que non é tan importante, e xa conseguirás cando chegues nos 100 últimos. Pero é que eso é onde eu iba, eso é o que está ocorrindo agora. Se vos mirades as estadísticas, que non son moi fiables, pero que si dicen os concellos, é que hoxe a inmensa maioría da población peregrina non empeza en Roncesvalles e acaba en Santiago, porque é imposible, non teñen tempo. Necesitas un mes, e non hai ese mes para empezar. Entón a xente vai facendo por etapas, e fai por etapas, e van a unha etapa, e ali empezan 4 días, e despois volven outros 4, outros largos. Ese señor que fixo o camiño en etapas, vos chamáislle de largo recorrido ou de corto? Como lle chamáis ese? Non sei, eu chamarelle, se o fai en varios anos, pois un peregrino de largo recorrido, porque conoceu Navarra, soupo os elementos jacobeos que había en Navarra, conoceu Castilla e León, en fin, bueno, oye, iso é un fenómeno que creo que agora se está producindo que está producindo moito, e a imensa maioría da xente fai o camiño en tramos. Durante estes anos da pandemia, houve moita xente que anduvo polos camiños fora de Galicia, e agora veñen no Brao veñen e dicen, bueno, pois vamos a facer o último tramo. Moi ben. Bueno, pero eu estou dicindo que non estou contra eso. Eu estou dicindo que o camiño é un patrimonio cultural, o camiño francés, que ten un comienzo e ten un final. Se o queremos trocear, oye, allá cada un. Eu creo que esa non é boa política, pero é a miña modestísima e seguramente e inmensamente errónea opinión. Pero bueno, é a miña.
Para min é máis errónea a accións que fixeron, como, por exemplo, crear camiños en donde non había. Bueno, outra política. Sendeiros preciosos, hermosos. Estou pensando agora nun, e coller ese sendeiro e convertirlo en Camiño de Santiago e oficializalo. Eso sí que me parece que é unha opinión equivocada e fixo a Xunta de Galicia. Sí, sendero del sendero del sendero. Bueno, pues alá a Xunta. Unha asociación de sendeiros chamalle Camiño de Santiago. Alá patrimonio, neste caso. E a Xunta cala, non autoriza. Lori, ¿usted qué cree que habría que hacer? Mira, yo no, perdóname, pero yo estoy de acuerdo con Manolo por muchas razones. Solo el punto que quería hacer para contestar un poco algo que comentó Lois era de donativo y Hacienda. Mi asociación está muy consciente de la responsabilidad que lleva y sabemos no solamente la ley, pero mantenemos informados de cualquier cambio de ley. Son albergues sin ánimo de lucro. Cada donativo está reinvertido en el edificio, en la atención al peregrino. Por ejemplo, en Rabanal damos el desayuno gratis por el donativo que ya ha dado algo. Nunca hemos sacado un duro ni un euro de allí, solamente dar. Es el punto que quería montar como una contesta, porque me parece extraordinario que un esfuerzo que es completamente voluntario en pro del camino del pueblo, del peregrino mismo, podría estar mirado con ojos como si fuese un hotel. Me parece, yo que sé, un malentendido total, pero el tipo de hospitalidad voluntario que construyó el Camino de Santiago existe todavía hoy, pero está bajo presión por otros que están ganando dinero del camino. ¿Sabe? Una cosa muy personal, voy a compartir ahora mismo. Yo en 35 años de haber escrito, dado charlas, cosas así, nunca he obtenido o ganado ni una peseta del Camino de Santiago. Cualquier cosa que he hecho es don. Y yo siento deudora al Camino de Santiago todavía. Es el porqué. Y gente que han montado albergues como los nuestros de donativo puro, vamos con este espíritu todavía, pero está siendo puesto bajo de presión. Bueno, a mí gustaríame puntualizar que eu creo que os albergues de donativo, pues, por exemplo, como contou Lario a historia de Rabanal de Camino, que foi moi importante empezar con ese albergue de donativo da súa asociación para que logo resurxise o pueblo, non? E a raíz deso crearonse moitos negocios e moita xente que poda vivir. É moi importante o aspecto económico do camiño e o aspecto económico sobre todo nos pueblos pequenos. Nos pueblos pequenos, como pode ser Rabanal del Camino ou como pode ser Triacastela, o aspecto económico e que haya xente que poda vivir deso é fundamental. Entonces, eu creo que ten que convivir as dúas cousas, pero nós non podemos tampouco, para o noso aspecto económico é fundamental, non podemos deixar eso aparte e temos que defender que a xente viva, que a xente monte negocios e monte en torno ao camiño, as estruturas económicas que queiran, pero que lle permitan vivir e ter unha vida digna deso e pode ser no seu pueblo moito mellor. Eu creo que eso, creo que ten que quedar claro que unha cousa non pode estar enfrentada a outra, que son perfectamente compatibles. Solo unha cosa máis, Lori. E eso, por exemplo, foi o exemplo que se fixo aquí no ano 93. Montáronse dende o Cebreiro ata Santiago albergues da Xunta de Galicia que inicialmente eran de donativo, non eran de donativo, eran gratuitos, e montáronse, e a raíz de eso, si é verdade que os galegos tratamos un pouco a iniciativa privada,
pero foi fundamental, como foi fundamental o albergue donativo de Rabanal del Camino para que despuntase a iniciativa privada en ese pueblo e alrededores, aquí foi fundamental os albergues que montou a Xunta, a rede de albergues da que falaba Lois antes. Logo, uns anos despois, non moitos, pero uns anos despois, empezaron os albergues, o sea, empezaron os negocios privados, porque ao final o que temos é crear riqueza. E nos pueblos pequenos, que estamos sempre caendo a demografía, é fundamental crear riqueza. E o Camiño ten unha parte de riqueza que é indiscutible e que vamos a levar sempre. Mira, posiblemente lo he explicado mal. El propósito de montar un albergue allí en Rabanal era para que el pueblo reviviría. Exactamente. Era un pueblo moribundo, con 16 personas, todos mayores. Nadie estaba ganando ni viviendo bien allí. Y fuimos allí para devolverle vida. Y lo habíamos conseguido. Es el aspecto que yo quería que por favor no olvida. El papel de algunas asociaciones voluntarias en traer al Camino vida en lugares en donde estaba perdiéndolo. De acuerdo 100%, Olga. Pero hicimos lo poco que podemos y aquí estamos 30 años después todavía haciéndolo. Y me parece, por favor, no nos olvida en el estampid a reconstruir más albergues privados que dicen es la competencia desleal. Nosotros estábamos donde empezó revivir el Camino, por la buena voluntad y por nada más. Nadie quería una recompensa ninguna, pensábamos que ya habíamos recibido mucho. La gente del Camino eran los dadores primeros. Nosotros solamente estamos intentando devolver algo y seguimos haciéndolo. Gracias, Lori. Ahora vamos a ir rematando e vamos unha última cuestión. Por favor, sexan breves. Que retos ten o Camiño Francés para os próximos anos? Manolo. Vamos, retos, eu non o sei. Os retos son os de manter, evidentemente, que siga sendo un valor cultural e socioeconómico, xuntando esos dous aspectos, que sea un valor de riqueza, que a riqueza permanece. A riqueza son valores que permanecen, donde o aspecto económico é fundamental, pero non único. O Camiño de Santiago, un exemplo nese sentido. A complexidade é que, agora tamén, na miña opinión, eu sempre falo na miña opinión, eu falo exactamente no meu nombre, nin no de nadie máis. Eu creo que agora os valores do Camiño, a propia gestión do Camiño, se está simplificando demasiado. Cando sucede que o Camiño de Santiago, o Camiño Francés neste caso, é complejísimo. Confluyen unha serie de elementos sociais, económicos, patrimoniais, espirituais, da propia persona, que son como unha especie de volcán que, de alguna maneira, non podemos parar esa lava, pero podemos tomar medidas para que, de alguna maneira, ese volcán siga funcionando, siga lanzando esa lava tan compleja, redunde en beneficio de todos, que realmente o Camiño poda sobrevivir en base aos seus valores tradicionais, os que trae desde a Edad Media. Non nos inventemos valores novos, porque se resucitou o Camiño no século XX foi por unha serie de pioneiros estranxeiros, volvo a dicir, a maioría, que foron os primeiros. Depois chegou o Xacobeo 93, fundamental tamén, pero a maiores xa estaban as asociacións de amigos do Camiño de Santiago dando credenciais gratis, xente que fixera o Camiño de todo o mundo, que se puxo, que de alguna maneira se convertiron, non debemos olvidar isto, en peregrinos eternos, e siguen, como Lauri é o mellor exemplo, siguen traballando anos despois gratuitamente polo Camiño. Entonces, toda esta xente, toda esta complexidade merece un respeto e merece ser considerada. O tema para terminar, os temas dos 100 kilómetros, eu non sei como se vai a resolver, pero creo que necesita unha solución. Non sei cal é, pero necesita unha solución. Bueno, eu creo que o Camiño ten un reto fundamental, non? Un reto fundamental que é manter a súa esencia. O Camiño ten que manter a súa esencia con respeto absoluto aos seus valores,
potencialos e difundilos, e son valores que veñen de vellos, son valores, o valor da solidariedade, o valor da cooperación, o valor da transixencia, o valor da beleza do que estás vendo, é dicir, el respeto absoluto aos peregrinos, por suposto, e moito respeto ás xentes que viven no camiño, porque se non hai respeto ás xentes que viven no camiño e non hai atencións a elas, tamén podes morecer. Non pode haber disintonía entre o peregrino e os lugareños. Gracias. Lori. Pues estoy de acuerdo con los dos realmente, pero volviendo al tema de la universalidad, ¿no? Universalidad, el peregrino que no tiene mucho no debería estar olvidado. Por favor, no pones tanto crecimiento económico que unos quedan fuera porque no puedan. En este sentido es la esencia que dice Lois, la universalidad que un joven de un barrio pobre de Madrid pues puede lanzarse al camino y encontrar un sitio en que dormir y comer a precio razonable, y si una persona que sienta pues una vocación, por ejemplo, y quiere una experiencia de silencio, de contemplación, pues lo puede encontrar en uno de los caminos, aunque posiblemente no en el camino francés. Hay demasiado ruido y tráfico hoy día, que es buena cosa, pero por algunos que seguimos con las pluralidades, que tenemos espacio para todos, que no montamos obstáculos por uno pensando en el beneficio para otros, que recordamos el que está detrás del obstáculo. Es lo quería decir realmente esto. Alcaldesa. Que retos? Eu creo que o reto é, primeiro, os peregrinos, hai moitos peregrinos no camiño que empezan e que teñen moitas inquietudes distintas. Creo que hai que respetar a todas e que hai que ter espacio tanto para os que queren silencio e austeridade como para os que teñen máis ou menos posibilidades económicas. Creo que as administracións temos que estar á altura deso, e tamén os veciños, non? Pero creo que estamos nun punto en que hai que analizar se realmente o peregrino express, vale, se iso vai a favorecer ou non ao camiño a corto ou a medio plazo. En ese sentido, pues, bueno, reivindicar que antes dos 100 kilómetros hai partes do camiño fantásticas, é dicir que moitos peregrinos medievales, e así o recolle o Códice Calistino, empezaban o camiño, viñan dende as súas casas, cada un de onde quería, pero aquí, ao chegar a Triacastela, aquí é o último espacio de suelo calizo, de suelo de geoloxía caliza, que hai antes de chegar, digamos que a parte caliza máis cercana a Santiago. Entón, recollían aquí, viñan aquí, sabían que por aquí tiñan que pasar porque iban a colaborar na construcción da Catedral de Santiago. E recollían unha pedra caliza que levaban hasta os fornos de cal que estaban en Castañeda, en Arzúa, e con ese facíase a argamasa que participaba para levar para a construcción da Catedral de Santiago. Entonces, creo que é importante que o peregrino empece, e como dice Manolo, que coñeza a cultura e todo o bagaxe cultural que cando está facendo o camiño hai detrás, e que sepa que aquí, entre a Castela e ali o monumento ao peregrino así o representa, collían pedras calizas e as levaban para facer cal e participar na construcción da Catedral de Santiago. A mí sempre me gusta dicir que un pedazo de Triacastela está na Catedral de Santiago, e creo que é realmente cento. Entonces, saber eso, conocer eso, non xa practicar o que estamos no outro momento, pero eso é o que nos fai un recorrido genuíno e un recorrido totalmente distinto que senón aquí un turista al uso non vería. Aquí ven alguén que quere peregrinar, que sinte outras cousas e que sabe que está participando en algo fantástico, que era seguramente o que reivindica Lauri. E todo eso, por suposto, no contexto actual que nos vai axudar económicamente e axuda moito aos pueblos e ás xentes polas que pasa o camiño. Decía Lois, non nos podemos olvidar da xente que vive aquí. A xente que vive aquí
queremos seguir vivindo aquí nesta zona, aínda que sea unha zona de montaña. E mostra deso é hoxe que estamos aquí, estamos participando, aínda que logo non sei se salirá, se o recollerán as cámaras, pero aí ao lado están comendo pulpo na feira de Triacastela que todos os 28. Así que o camiño é un compendio de xente dos peregrinos que veñen de máis de 180 nacionalidades, pero tamén das xentes que vivimos aquí, que somos aquí, que queremos seguir estando aquí e que nos fai falta moita falta aos peregrinos. Moitas gracias. Con isto vamos rematando. Agradecemos moito todas as aportacións. Poderíamos debatir durante horas sobre temas sobre o peregrino longo recorrido que sacaba Compostela. Gracias a todos por vir. Pechaba acto a alcaldesa. Pois nada, muchísimas gracias primeiro os participantes na mesa, que como ben quedou de manifesto, é enriquecedor, cada un ten cousas que aportar distintas, non necesariamente teñen que estar sempre de acordo, pero ese é o enriquecemento en general da vida e, por suposto, do camiño. Gracias ao Grupo El Progreso por permitirnos que Triacastela sone, axudarnos a que sone con forza no camiño francés, axudarnos a que sone con forza como final de etapa, gracias ao numeroso público que hai hoxe aquí, que a verdade que eu estaba segura de que o día de feira e o lado aquí tradicionalmente no campo da feira de Triacastela que iba a ser un éxito. E nada, e sobre todo gracias aos miles de peregrinos que nos visitan todo o ano e gracias aos veciños de Triacastela e de toda a contorna por ser tan hospitalarios durante siglos e por seguir sendo e porque estou segura de que van a seguir facendo igual de ben ou mellor se cabe. Moitas grazas. Damos por concluída a xornada. Esperamos que fora interesante para todos e gracias a todos por vir. Bo día e bo camiño.